Pois a verdade é que descubrín, creo que máis ben tarde, porque cando cumprí 40 anos, levaba moito tempo xa traballando, toda a miña vida traballando por conta allea, bueno, pois toda esa experiencia ao final o que me fixo foi descubrir que tiña máis capacidade de facer máis cousas por min mesma. Entón, a partir de aí, con 40 anos. Ui, pois eu penso que constancia, moito coñecemento de si mesmo, creatividade e despois unha capacidade de esforzo e de aprendizaxe destas de 100% para arriba, 200 ou 500. Pois eu penso que a riqueza de Galicia en si mesma, non? A riqueza do seu contorno, as súas barreras, as súas diferencias físicas, o análisis que se pode facer das persoas, da alimentación, se falamos do sector alimentario, da comunicación incluso, que sendo complexa, pois ao final tamén fai que teñamos que destruir esas barreiras, non? Que temos. Entón creo que toda esa riqueza que ten Galicia ao final é o que é o potente, non? Galicia en si mesmo e o galego, por suposto. Pois eu son pedagoga, e levo 18 anos, máis de 18 anos traballando como pedagoga, teño a miña empresa Positivando, Gabinete Psicopedagóxico, e o que facemos, bueno, pois é formación, intervención familiar, con rapaces, con adultos tamén, e con as familias, e o que intentamos é un pouquiño pois, detectar as dificultades que existen nos fogares, nos colexios, facemos moita inteligencia emocional tamén cos rapaces, e intentamos pois, un pouquiño que tanto na casa como no colexio, pois, que as persoas semos un pouquiño máis felices. Pois xa te digo, con 40 anos as orixes foi que descubrínme a min mesma nun mes de xaneiro dicindo, pois eu creo que teño que darlle un cambio á miña vida, pero coller a maleta con todas as ferramentas que teño e trasladalas a min mesma. En 6 meses, pois despois de diseñar un pouco, pois empecé cun blog, que a idea a partir da creación dun blog e a partir de aí o soporte foi Positivando. En 6 meses, pois pasado o verano e o período de descanso, rompín co traballo e empecé eu como emprendedora fai agora 4 anos. Pois eu penso que estamos na fase de consolidación da marca. O sea, estes primeiros 4 anos foron moito que a pedagogía, quen é Paula Suárez, que fai Paula, que fan os compañeiros e as compañeiras que traballan con Paula, porque Positivando está en Vigo neses intres, que agora estamos máis expandidos, porque traballamos dende a educación, que é unha das nosas marcas, entón foi moito pois explicarlle, non, a xente, as persoas que da nosa contorna, un pouco quenes éramos e por que iniciábamos a fase. Agora mesmo creo que xa nos coñecen e que xa saben o que facemos, moita xente, lógicamente temos que continuar, pero eu detecto ou observo que estamos un pouco xa na fase de consolidación e de impacto, non, do que facemos. Constancia, e creo que algo fundamental no emprendemento é a definición de obxectivos, que é unha palabra que a veces soa moi pesada, non? Porque parece que estereotipa, que pensar en obxectivos é como centrar algo e que non pode sair dai, non? Eu penso que a verdadeira creatividade do que podes facer parte de ter moi claro onde está ese obxectivo e a partir de aí realizar pequenas accións ata acadalo. E se non o acadas dese xeito, cambiar as estrategias, pero sin perder o obxectivo e o foco, non? E despois, bueno, pues atendendo tamén o foco das persoas destinatarias, non? Entender moi ben quen é ese público obxectivo sobre o que queres traballar e para o que queres traballar. Pois o galego creo que o que me fai é abrir portas, non? O castelán por un lado pois abre unhas portas, pero o galego en definitiva é a terra onde estou e a marca é onde a creei e a entorna e a contorna onde traballo. Creo que o que me fai é romper esas barreiras e poder chegar ás persoas de xeito moito máis cercano, non? Porque moito do traballo que creo que un emprendedor ou emprendedora debemos facer é acercarnos ás persoas e entender a súa lingua e o seu linguaxe, as súas formas de expresión e de comunicación. E creo que o galego, por todo o que a nivel emotivo incluso transmite, creo que no meu traballo que axuda moitísimo e fai que me abra. Ao final, eu traballo en Vigo, pero teño traballo nestes intres aberto a toda a provincia de Pontevedra, estendéndonos a outras provincias, non? Entón, eso tamén é moi importante nel o uso de Vigo. Claro, eu escollería máis descoñecida que pedagogía, porque son pedagoga, porque a pedagogía é educación e porque creo que é unha palabra que todavía non está en valor, en alza, non? Entón creo que unha parte da base do meu traballo é dicir que son pedagoga
que traballo dende a pedagogía e que a pedagogía é educación. Entón creo que é a definición perfecta de positivando. A xeitada existe no sentido de que podemos falar de aprendizaxe, podemos falar de igualdade, podemos falar de diversidade, podemos falar de educación, podemos falar de emocións, non? Da tristeza, da rabia, da ira, do agarimo, pero que son termos que podemos utilizar noutros campos específicos do noso sector de educación, da formación, da intervención con familias. Creo que poderíamos crecer un pouquiño máis, non? Que podemos poñernos como reto seguir ahondando un pouquiño pois nesas terminoloxías para darlle o contido que debería ter. Home, esperemos que sí, non? Eso creo que é un dos retos e que os galegos e as galegas temos que estar aí demostrando quen somos e o que valemos, porque a territorialidade nosa non é grande, pero tamén estamos nun espacio increíble, non? O que falaba ao principio, pois tanto a nivel de recursos que temos, de como é a xeografía. Eu creo que temos que creelo e temos que tirar con el para diante porque temos moitísimo que ofrecer e a sorte é que non nos coñecen moito, entón temos todo o camiño por delante para irlo facendo e facelo ben, por suposto.